Moi boas, que tal, como vai todo? Bueno, última conversa xa destas jornadas en Troido que comezamos a semana pasada, unhas xornadas que, como digo, comezaban o luns e que tiñamos por aquí a Paula Campos falando un pouco pois, sobre o seu traballo de investigación sobre o que é o Entroido, o que representa e o que significa, non, como vive a comunidade, e unhas conversas que, bueno, que a verdade é que están a funcionar todas moi ben, e que están todas subidas xa na canle de YouTube, no iVoox e no Spotify tamén. E ali tedes subidas tamén as xornadas anteriores, as do ano pasado e de hai 2 anos. Hoxe, como digo, rematamos estas conversas, temos connosco a Maica, que xa vexo por aquí abaixo agora, que vamos a, ela, bueno, fai parte dos Troteiros e Bande, e vamos a coñecer un pouquiño máis sobre esta figura e sobre este Entroido. Como sempre, se queredes xixar algunha pregunta por privado polo chat, adiante, e nada, vamos a darlle paso e vamos a comezar entón. Hola. Hola, moi boas. Hola, bueno, antes de nada, benvida a canle de Twitch e estas jornadas agradecido tamén por eso, por facer parte neste remate das jornadas en Ruido. Bueno, pois moitas gracias. Bueno, en representación do que sería toda a xente que forma parte desta familia do Entroido de Bande, dos Troteiros e demais, tamén estamos agradecidos de que nos tiveras convidado para participar nestas xornadas e, bueno, esperemos poñerlle un bo peche a todo o bo que se ten escoitado ao longo delas. Vamos comezar, eso, vamos falar un poquinho, pois, como foi, bueno, o proceso de recuperación, a figura, etcétera, tamén, como digo, eso, a xente que estades entrando, se queredes xixar algunha pregunta, podedes facelo, e iremos metendo, pois, polo medio ou tamén cara ao final. Entón, para ir comezando un pouquiño, pois, así, unha pregunta máis en xeral, non? Para que non o coñecen, que consiste o Entroido de Bande, bueno, un pouquiño, pois, como está estruturado, por días, etcétera, ritos, todo iso. Na actualidade, bueno, pois o Entroido de Bande deu comezo o sábado da semana que pasou, o sábado corredoiro, que foi o día no que saíron os troteiros por as aldeas do concello.
Agora continuaremos o domingo gordo, que se coñece en moitos sitios, o domingo de Entroido, tamén coa saída dos troteiros e despois pola tarde pois hai un desfile de comparsas e carrozas e demais, onde os troteiros pois abren un pouco ese desfile. Ese día tamén a mediodía hai un cocido troteiro, no que tamén se trata de pois dar valor aos produtos da nosa zona a nivel gastronómico, como por exemplo é un tipo de embutido que se chama Pedro, que é da parte máis grosa do intestino do porco, e despois continuamos co Luns Feo, que é unha data máis recente do noso Entroido, que naceu a raíz dunha recuperación de outras figuras importantes que hai no Entroido de Bande, máis alá do troteiro, e despois remataría xa o martes de Entroido, que tamén sairían os troteiros pola mañá, habería, bueno, algunha actuación musical tamén e demais, e despois o mércores, que xa sería cando se fai o enterro da sardiña, e xa se dá por rematado o Entroido de Bande. E aínda que chova, saen igual. Saen igual. Bueno, Se pues fai está ben. falta con paraugas, Un pero paraguas. saese igual. E xa citabas ao troteiro, non? Que é, digamos, así, a figura principal ou a máis coñecida, non? Entón, eso, para que non o coñeza, un poquinho, eso, quen é o troteiro e cal é o seu papel, digamos. Pois o troteiro sería, por así dicilo, como a máscara do noso Entroido que anuncia o Entroido, a chegada do Entroido. É a máscara que porta tamén chocas ou campanillas e que dende sempre pois a súa función era correr polas rúas, polas corredoiras da aldea ou donde fora para anunciar a chegada do Entroido. Ademais, pois bueno, meterse cos veciños, facerlle algunha broma, coa seguridade de que non vai ser recoñecido porque o troteiro oculta a súa cara con un tapete. Bueno, sería unha das figuras máis importantes, a que leva máis tempo xa recuperada dende o ano 2000, pero sí que é verdade que temos coñecemento de falar coa xente maior nos últimos anos que o troteiro formaba parte do Entroido como unha figura máis. Era tamén moi importante neses días os feos ou farrapeiros, a xente que iba de vello ou de vella, tamén era importante a tradición que había en torno a facer un entroido de palla e levarlle unha aldea veciña, entón, por así dicilo, dende o ano 2000 recuperouse o troteiro e foi a figura máis representativa do entroido, pero hoxe en día sabemos que era unha parte máis da peza do entroido, das pezas do entroido de Bande. E que eu iso va comentalo, non? Que moitas veces, pois, cobran, digamos, protagonismo así estas figuras, estes enmascarados, non? Pero están, digamos, enmarcados dentro dunha serie de ritos, digamos, e de outras figuras. Quero dicir, sería unha figura máis, ainda que a día de hoxe moitas veces, pois, damoslle máis importancia, non, á máscara ou tal, pero sería unha parte máis, entendo. Sí, é unha parte máis. Ao final, os troteiros era unha minoría da xente que participaba do entroido dunha aldea quen o vestía. Ao mellor, pois, vestíano 2 persoas ou 3, o resto da xente o que vestía era de feo farrapeiro con roupa vella que tiña nas casas e demais, e tamén era tradicional facer o que lle chamaban comedias. Entón era pois representar algún feito de forma teatralizada ou satírica, facendo burla incluso de acontecementos que pasaran ao longo do ano. E sí que é verdade que o troteiro xunto con eses outros entroidos e persoas que participaban iban nunha comitiva dunha aldea a outra, eran como unha parte máis, eles serían como a parte branca, bonita e demais, e os outros farrapeiros e feos serían os que tamén tiraban cinza, esa parte máis porca do entroido. Sí, sí. E a palabra troteiro tedes recollido de onde ven? Bueno, supoño que parte da explicación será que vai trotando, non correndo, pero eu non sei de onde lera ou escoitara a vos, ademais, que tamén podía haber outra teoría ou algo así. Sí, a ver, realmente nunca se pode saber ao 100% a orixe dun nome, igual que dos topónimos de lugar e demais, podes ter unha hipótese, pode ser válida ou non. As dúas Sí. que sempre estiveron aí son as de que o troteiro se despraza trotando, e de aí viría o seu nome, e a outra tamén hai quen di que tivera este nome relación co trote do forno, que sería un pano
agarrado nun pau que se usaba para limpar o forno, entón pois sempre quedaba emporcallado e que usaban eso tamén no Entroido para manchar a xente. Entón, bueno, temos esas dúas Sí, teorías que pois realmente nunca se saberá cal das dúas é a correcta. claro. E no caso do troteiro, quer dicir, tense documentado máis ou menos cando desapareceu, os motivos e todo iso, quer dicir, o proceso de recuperación falas o ano 2000, pero quer dicir, sábese máis ou menos pois en que década ou como foi, consérvase tamén algunha vestimenta antiga. Sí, a ver, o proceso de recuperación máis forte comezouse no ano 2000. Sí que é verdade que a nivel de rexistros temos xa rexistros, por exemplo, de Bouza Brei, que xa citaba a figura do troteiro como unha das máscaras prehistóricas de Galicia, e despois do que sería a memoria da xente, do que temos coñecemento é que igual que en moitos outros entroidos, pois durante a dictadura franquista e despois houbo moita represión arredor do tema dos entroidos e aí desapareceron casi totalmente, pero sí que é verdade que logo polos anos 50, 60 e demais temos rexistros incluso de fotografías onde aparecen troteiros e xa a xente conta que se facían moi bons entroidos nas aldeas, especialmente falan moito da aldea de Cadós, que era un dos entroidos de bande que tiñan máis sona, bueno, despois sí que é verdade que esa xente tamén nos ten contado que nos anos 60 e demais, 60, anos 64 ou 65, nesas datas, houve outra vez unha gran perda, non? Porque a xente emigrou moita, as aldeas Mm. quedaron baleiras, entón non se facía xa o entroido na aldea porque non había xente ou a que quedaba era xente maior que xa non quería andar con esas cousas. Entón aí foi realmente onde máis abaixo se veu tamén o entroido. Logo, alá polos anos 80, pois había xente que conservaba algún traxe e deulle por volvelo sacar. Sacounos, por exemplo, no entroido de Bande, algunha xente, e como que empezaron outra vez a verse por aí anos 80, 90, e foi un pouco isto o que levou a un grupo de mozos e de mozas no ano 2000 a xuntarse, falar ca xente maior, rexistrar, recuperar, coller eses traxes que xa había e dunha forma pois unificar un pouco as particularidades que había en cada aldea para facer o que coñecemos hoxe como o troteiro. Por exemplo, coñecemos particularidades, por exemplo, algún troteiro que temos rexistro fotográfico da aldea de Sarreaus, pois, por exemplo, levaban gravata, así algunha peculiaridade, pero en esencia o traxe pois era un traxe branco adornado pois dun xeito ou doutro, con chocas ou campaíñas e un sombreiro adornado e a cara cuberta. E entrando un pouco xa pois, na cuestión do traxe, non? Un dos proxectos máis destacables, aínda que non só é o sombreiro. Entón, non sei se nos podes explicar un pouco pois, que leva, bueno, como está formado e o que leva, que representa. Vou poñer aquí unha aí, Sí, foto. bueno, aí na imaxe vense os sombreiros. O sombreiro sería un sombreiro de palla que vai forrado con tea, leva un lazo, pola parte interior cóseselle un tapete que logo cae sobre a cara para ocultar o rostro e despois todo ao redor leva postais ou estampas. Normalmente pois eran postais ou así que tiñas na casa, ben que mandaban da emigración, ben mozos e mozas que as mandaban un ou outro cando estaban facendo o servizo militar. E despois o máis característico é que na parte frontal, no que sería a postal que vai na parte frontal, leva pegado un espello. E se cadra a parte máis importante, por así dicilo, do chapeu, xa que, bueno, dise que é para espantar as bruxas. Despois, bueno, temos sabido da man de algún antropólogo, por exemplo, Rafa Quintía, que ten participado con vós en moitas outras xornadas e coloquios. Por exemplo, el falábanos da posibilidade que tivera relación co tema da fertilidade da terra en comparativa pois con outros entroidos ou rituais que tamén comparten a peculiaridade de ter un espello diante ou un espello nalgúnha zona do traxe ou do chapeu, que, bueno, dirían que o reflectir do sol no espello cara á terra, pois que era como unha forma de chamar pola primavera, pola fertilidade da terra e demais. Pero, bueno, eso xa é unha visión un pouco máis antropolóxica, realmente o que nos chegou a nós de avós a pais a fillos e así foi o tema de que era para espantar as bruxas. Claro.
E un pouco, quero dicir, nese proceso de recuperación ou a día de hoxe xa, quero dicir, hai xente maior pois que lembra, decía, bueno, pois eu cando era moi pequena, xe que lembro dos troteiros e do entroido e tal, un pouco, quero dicir, que contaban e que contan aínda a día de hoxe. Sí, a ver, a xente, a maior parte, lembra facer nas súas aldeas o entroido, conta con moito detalle todo o que había, niso é tamén no que nos baseamos, por exemplo, para a recuperación dos feos ou farrapeiros, dos entroidos de palla ou do carneiro, porque a xente aínda conta moito e bueno, hai xente iso que aínda nos anos 60 viviu un entroido Claro, grande na súa aldea. Entón, bueno, temos a sorte de que aínda hai xente, houbo, outra moita xa non está con nós, pero que nos axudaron moito a recuperar pois todo isto. Aquí emocionome un pouco porque a verdade é que unha desas persoas da que máis sempre bebín de todo isto do entroido e de moitas outras cousas, pois foi a miña avoa. Teño aínda por sorte testimonios gravados de como ela contaba como era o entroido e incluso decía que, bueno, a xente fórase deixando de facer o entroido no pueblo, bueno, e que despois, gracias a que o recuperaron en Bande, non? Fora cando eles poderan volver ver os troteiros. Eso era algo que ela recordaba con especial emoción, porque gracias a eso, que no ano 2000 un grupo de mozos e mozas decidiron recuperalo, eles puideron ver outra vez o entroido, non? Máis alá do claro. carnaval, que xa se viña facendo, de desfiles de comparsas e demais, que xa empezaba a aparecer en todas as vilas galegas, o feito de no ano 2000 recuperar o troteiro para esa xente que lembraba como era o entroido de Bande realmente, foi algo moi emotivo. Sí, sí. E conservades a día de hoxe eso, pois, fotos antigas ou eso, falábase Fermín Bozabrei, non? Que tiña documentado, quero decir, eso, pois, sobre todo fotos antigas ou algo bueno, que servira no seu momento, que sirve incluso, pois, na actualidade para poder divulgar, pois, sobre, bueno, pois, un pouco máis da antigüidade da figura. Sí, a ver, realmente fotografías temos dos anos 50, 60, non de antes. Sí que é Xa, verdade que non moitas, pero en xa, xeral porque o tema de facer fotografías era un entorno moi rural, ás veces pois chegaba claro. un fotógrafo unha vez no ano ou cando ibas a unha feira de Bande que aparecía, andaba por ali o rizo e facíalles unha fotografía e despois comprábanas no bar, non? Sería o contacto que había así un pouco coa fotografía hai moitos anos. Logo, bueno, xa houve algún fotógrafo en Bande, pero que facían máis fotografía de estudio, e ata que a xente foi á emigración e logo volveu con algunhas cámaras e demais, non acostumaba ser moi típico que a xente tivera unha cámara na casa para rexistrar con fotografías, por exemplo, un Claro. entroido. Entón, realmente, nós aí do que máis nos valemos é dos testimonios gravados que temos de toda esa xente de diferentes aldeas do concello que recordan como era o entroido. Sí, sí. E como foi, quero dicir, como foi ese proceso de recuperación en liñas xerais a xente, como recibiu e aínda a día de hoxe, pois como se vive en Bande a chegada aos troteiros, non sei se pois igual máis intensamente nas aldeas que no núcleo urbano, un pouco como eso, como se percibe dende a poboación. A verdade é que un dos momentos máis bonitos non do noso entroido é o día que se vai ás aldeas, que foi o sábado corredoiro que xa pasou, porque a xente maior non que realmente o viviu nesa aldea pola que ti outra vez estás a pasar vestindo o traxe de troteiro é a que máis se emociona, máis Claro, che agradece a visita, sácanche doces de todo, chourizos, queixo, licores, porque realmente para eles é como un agasallo, non? Poder volver ver iso que viviron de novos. Por exemplo, unha señora outro día nunha aldea abrazábase a nós e dicía que gracias por ir, non? Que saían da casa solo para vernos, ao mellor xente que durante o ano sai moi pouco, ou xente que de claro, saúde non está tan ben e custalle ao mellor baixar as escaleiras da casa, pero para saír ver os troteiros fai o esforzo de baixalas. Entón, bueno, ao claro. final, eso hai unha grande acollida nas aldeas, sobre todo, e tamén cando ves máis emoción nos ollos da xente que realmente o viviu. E si que é verdade que despois na vila tamén temos moita acollida. A xente, pois, nos bares ou demais, que é onde ao mellor entras, ou cando están a saír da misa, que vas alí a meterte con eles o domingo, a xente tamén sempre o acolle ben.
porque é verdade que inda que o entroido en bande tiña máis forza nas aldeas, sí que moitos baixaban á vila, digamos, a bande, a traer o entroido. Ao mellor, pois, un grupo de entroidos de Sarreaus baixaba a bande. Non era que houbera un grupo propiamente ao mellor en bande que teñamos no rexistro, pero sí que a xente das aldeas moita, pois, durante os días de entroido tamén pasaba por ali. Entón, bueno, o troteiro é unha figura que estivo sempre presente, a xente, todo o mundo recorda, temos moi boa acollida sempre. E a figura do troteiro, dende a súa recuperación ata a actualidade, quer dicir, foi tendo unha continuidade, xa leva anos consolidada ou foi, digamos, nos últimos anos medrando un número, un pouco eso, como foi a evolución dende que se recuperou ata a actualidade? Bueno, a verdade é que no ano 2000, de aí en diante, pois ao mellor uns 10 anos, foi o boom, por así dicilo, de elaboración e confección dos traxes. Foi cando máis xente fixo os traxes e ao mellor un número máis grande saíu. Logo, bueno, claro, pasaron moitos anos dende o ano 2000, moita xente por razóns laborais ou por ter familia e outras responsabilidades, pois non puido participar do mesmo xeito, ou na actualidade non pode participar do mesmo xeito, pero bueno, sempre conseguimos manter un número, pois, de por lo menos 20 persoas que estiveran saindo en cada día dos sinalados. Logo de aí para arriba, algún ano máis, algún ano menos, pero claro, en función do que a xente vai podendo, porque é verdade que o rural, por desgraza, estáse despoboando moito, a xente que queda é maior prácticamente e os que saímos co relo entroido, pois a maior parte estamos traballando fora e desprazámonos a bande para sair eses días de entroido. Entón, bueno, aí sí que é verdade que pois a tendencia é un pouquiño a irse mantendo, pero non a medrar, porque evidentemente a poboación tampouco medra, entón, bueno, Tampouco medra, claro. en consecuencia diso pasa o mesmo nos entroidos. Claro. E tamén ides bueno, a mascaradas e todo iso, servivos tamén un pouquiño para, digamos, proxectar o que é a imaxe tamén o sea, o que é o vosso entroido, non? Fora no exterior, que se deixa coñecer, etcétera. Sí, a verdade é de que dende que comezamos a saír, sobre todo empezamos indo a Portugal, a Viana do Castelo, ao Festival Internacional da Máscara Ibérica a Lisboa, a Asturias e demais, e outras mascaradas que hai arredor da península, pois iso valeunos a nós tamén para dar a coñecer o troteiro e o entroido de bande, pero ao mesmo tempo eu sempre que me preguntan, non, por este tipo de eventos e cousas, hai xente que está máis a favor, hai xente que está máis en contra deles, pero bueno, eu o que digo sempre é que vendo dun xeito egoísta, para nós que somos oficiantes do entroido, é unha oportunidade de coñecernos nós uns aos outros, porque a verdade é que a maior parte dos entroidos concéntranse nas mesmas datas e de non ser por estas mascaradas e eventos non nos poderíamos coñecer entre nós e tecer lazos de amizade que, bueno, agora despois de moitos anos hai xente pois que realmente xa é amiga, pois a xente de Viana do Bolo, de Vilariño, os do entroido Ribeirao, ao final imos tecendo entre nós e acaba sendo unha familia, pois apoiámonos en moitas cousas e, bueno, sempre é unha sorte ter alguén aí que sabes que pasa polas mesmas cousas que a ti, que tamén está nun rural que está indo a cara a despoboación total e aínda así pois mantéñense con espírito de loita por manter estas tradicións. Entón, bueno, fai que non te vexas tan só á hora de estar mantendo isto vivo a pesar de todos os esforzos que eso implica. Claro, ademais, bueno, non algunhas mascaradas, non? Adoitan ao final a xente que se xunta nelas e xente interesada polo entroido, que fai parte directa nos entroidos e serve un pouco pois tamén para tecer, claro, lazos entre vós, quero dicir, non é o mismo igual eso, pois que ir no mes de agosto e poñerse na Praza do Obradoiro ou ese tipo de cousas, non? Quero dicir, isto igual ten outro sentido. Sí, eu penso eso, que ao final os entroidos na súa maior parte son rurais e deben manterse no rural. Entón, ten moito máis sentido facer este tipo de actos e eventos en zonas rurais, porque, bueno, a cultura e o entroido, que é cultura ao final, deben ter parte no rural, que é onde naceu realmente. Entón,
eu penso que ao mellor sacalos dun contexto e metelos nun contexto excesivamente urbano fai que perdan un pouco de valor. Pero bueno, No. ao final, pois, hai de todo. E continuando un pouco con isto, que hai unha das preguntas que tiña, non? Que ao final o entroido parece que está de moda, que hai un boom, que todo o mundo pois quere bueno, recuperar os seus entroidos, tamén hai moita xente cada vez máis que vai a outros entroidos. Entón, quero dicir, non sei se vos notastes, tendo en conta que, bueno, que non estades fora dese circuito, bueno, eso que lle chaman triángulo máxico, non? Que estades fora dese circuito, non? Entón, se notastes un pouco nese sentido os efectos ou realmente segue sendo un entroido moi familiar en bande, vai vos xente de fora. A ver, si que é verdade que non ten o carácter familiar que ao mellor tiña, porque sí que é certo que aínda que sexa en menor medida que no que diste como, bueno, o triángulo máxico, sí que temos visitas de xente que ven coñecernos, xente que ven dende o máximo respeto a participar con nós, por exemplo, ao mellor dos sábados troteiros ou veñen o domingo, quedan a comer o cocido, a xente, bueno, vai vindo achegándose a algunha xente, pero non sería ese entroido de festa nocturna, digamos. A xente que ven, pois ao mellor ven máis enfocada a familias, máis de estar pasando entroido durante o que é o día. Sí, sí, sí. E logo tamén, eso, pois, imagínate, como ao final estas cousas sempre o ve xente, unha persoa que diga, bueno, pois eu este ano quero eso, ir ver os troteiros, quero coñecelos, quero ver facer aí parte, pois pouco que preguntaba os outros entroidos tamén, non? Pois que lle dirías a unha persoa que quere ir a coñecer o voso entroido? Eu penso que un pouco como dixeron os demais, non, que vaian con respecto, que vaian sabendo mirar dende fora o entroido, non, que ao final respecten os espacios da máscara, non interfiran nas súas dinámicas coa xente. Está ben, bueno, hai sempre xente ou fotógrafos e fotógrafos que veñen e queren pois facer algunha foto máis especial e demais. Aí estaría ben pois que veñas con tempo pola mañá antes de que comece todo, cando teñamos máis tempo para permitirnos aí facer unha fotografía nunha esquina un momento ou esperar ben a que remate. Porque é verdade que interferir durante o tempo, pois que ao mellor vas a faldrear un vello ou unha vella, Non? pois aí tampouco. Si o fas dende unha posición máis retirada, pois bueno, pero ir meter a cámara aí moi preto ou interferir pedindo que pose de determinada maneira, incluso ten pasado anécdotas, non, de ter vido xente, estás polas aldeas e mira, poderías pasar por aí, por esa diante desa parede, e vas e pasas, e ao mellor importaríasche pasar máis despacio? Claro, aí xa a terceira, pois Xa, xa claro, fas unha das túas, non? Porque ao final o entroido non pode ser gobernado por quen vai velo ou por quen vai facer claro, unha fotografía. O entroido ten que ser gobernado por quen o fai e quen o vive. E os demais, pois, participar del con respeto, pero non interferir nin intentar gobernar onde non hai goberno, porque o entroido se por algo se caracteriza é eso, porque non hai lei, non hai goberno, e ten que seguir sendo así, eu penso. claro. E logo tamén, un pouco, pois, para que non o coñecen, que consiste o que é o luns feo? Pois bueno, o luns feo é o día no que quixemos darlle protagonismo a esas outras máscaras que recuperamos, que son os feos ou farrapeiros, son aqueles que visten con roupa vella, con pelicas de animais, con ornamentas de animais, van emborrallando a xente, tirando cinza, e bueno, aproveitamos para facelo o luns, unha para non solapar con outra programación que xa había de fai moitos anos do Entroido, e outra porque, bueno, o mesmo de antes, a maior parte da xente que o facemos, pois traballamos fora, era unha Non? oportunidade de facelo o luns para saber que íbamos poder estar aí, porque de facelo o martes, que era cando realmente sería máis propio facelo, sería moi difícil por ese tema. Logo a xente moita ten que irse, e o mércores ao mellor xa traballan e demais. Porque Claro. realmente nese día do luns feo o que facemos é ir unha comitiva de feos ou farrapeiros, levamos un carro, pois bueno, con bebidas e demais, e nese carro vai o entroido, un entroido que se fai de palla, un boneco de palla, que nós non lle chamamos meco, sempre se coñeceu co nome de entroido. Entón ese entroido de palla vestímolo con roupa vella ou farrapuda,
era tradicional leválo pois dunha aldea a outra, o martes de Entroido, ben tarde. Un grupo de mozas ao mellor e de mozos dunha aldea facían un Entroido de palla e levaban á aldea veciña, e os da aldea veciña traíanllo de volta, e ao mellor botaban así toda a noite hasta as 6 da mañá para ver a quen lle quedaba o Entroido, porque o que lle quedara o Entroido tiña que acomedalo o resto do ano, un pouco o carácter de mofa e rirse entre aldeas veciñas. Entón, bueno, un pouco intentando facer por recuperar isto foi cando se decidiu pois traballalo baixo o nome de Luns Feo, non? Que realmente non se coñecía nin era concebido antes como Luns Feo, ese é un nome que puxemos na actualidade para darlle valor a esta celebración, pero as tradicións que hai detrás son todas recollidas, tanto os feos ou farrapeiros, como o Entroido de palla, como a figura do carneiro, que tamén era un animal, non, imitando a un carneiro, con pélica de carneiro e cornamenta de carneiro, con un sistema articulado de pinzas para ir zopando a xente. Entón, bueno, cada ano imos escollendo, dende que comezamos a recuperación desta data, imos escollendo unha aldea, para un pouco facer o que se facía antes, que era ir dunha aldea a outra, facemos o percorrido a pé saindo dunha aldea do concello ata outra, para deixarlles o Entroido. E, por exemplo, está moi ben que o ano pasado foi o primeiro ano no que a aldea que lle deixamos o Entroido o levou de volta. Entón, un pouco aí é onde ves que é o bonito, non? De facémolo para mantelo vivo e hai xente na aldea que nos recibe, que o ten tan presente e sabe ben como era a tradición, que aínda fai o de leválo de volta, non? Entón, bueno, ao final son cousas que é o que máis te enche. E tedes documentado, quero dicir, porque moitas veces, pois, falamos, pois, os peliqueiros e Laza, pero é certo que na contorna hai moitísimos outros peliqueiros, feros, etcétera, ou tamén zonas onde hai fulións, ou, bueno, ese tipo de cousas, non? Entón, quero dicir, nos concellos dos arredores, non, de Bande, sabemos que hai outras figuras, pero tense documentado ou hai constancia de que tamén estas figuras os troteiros estivesen, eso, pois, por aldeas limítrofes ou así, ou realmente só no concello de Bande? Polo que temos coñecemento, pois non hai. Por exemplo, o que é o troteiro, aínda que fose a mesma vestimenta e a mesma forma de actuar, recibía outros nomes, de segundo fose nunha aldea. Pois hai aldeas nas que era coñecido como bonito, os bonitos eran os troteiros. E outra, por exemplo, en Santa Comba, por exemplo, chamábanselle máscaras. Entón, bueno, é a mesma figura, pero recibía distintos nomes. Si que sabemos, por exemplo, que en Parada do Monte hai rexistro dunha veciña dali que fala de que no Entroido había tamén feos e bonitos. E agora, recentemente, que mañá imos ter a oportunidade de ver a estrea desta figura, no Concello de Verea parece que recuperaron a figura das bonitas. Entón, bueno, hai que esperar a ver tamén que relación pode ter. Pero, ao final, aínda que recibiran nomes diferentes, en prácticamente todos os entroidos da nosa comarca había aquela figura máis bonita, vestida de branco, con máis lazos, con máis adornos, e a outra figura que era a do que iba máis mal vestido con roupa vella, farrapuda, que recibe diferentes nomes, ten peculiaridades, pero sí que é verdade que esta dualidade de figuras haina. E logo é verdade que nós vivimos nunha zona arraiana e, bueno, aínda que sexa outro país, Portugal, a raia pois é moi difusa no que a cultura se refire. E, por exemplo, na aldea veciña de Pitois das Xunias teñen unha figura que é moi semellante aos feos ou farrapeiros, que son os farrapóns. Eles o que vai de bonito, digamos, é o careto, leva roupa máis boa e demais, e o farrapói prácticamente podes ver unha fotografía dun farrapeiro e unha dun farrapoi de Pitois e prácticamente son o mesmo, roupa vella, corozas, zapatos, pois, chancas nos pés, e cubren tamén, a peculiaridade é que eles tamén cubren a cara cunha renda que lle chaman eles, un tapete de ganchillo. Entón, bueno, aí é onde dis que ao final as comarcas son máis alá do que nos marcan as raias e temos moito tamén a facer por ese tema de que os entroidos ao final non entenden de división territorial. É aí o caso, por exemplo, cos veciños de Pitois.
E todo isto, tédelo ou tedes, se non, tedes pensado nun momento, pois, a posibilidade de que, bueno, claro, non é como escribir un artigo, pero poder documentalo nun libro ou algo así, ou xa tedes... Pois bueno, hai aí un par de anos, penso, que fora xurdiu un grupo que fixemos entre entroidos da zona da Raia. Pois serían Mm, os entroidos da nosa comarca, entroido de Pitois das Junias, por exemplo, Tourén, que tamén ten os felipeiros, que sería tamén sí. prácticamente unha figura igual aos farrapeiros, que ten o mesmo significado, ca particularidade, por exemplo, de que eles visten así e fan tamén mecos por toda a aldea, que os visten da mesma maneira. Entón, eles van e sentan ao lado dun deses mecos e trátase un pouco de que a xente non saiba cal é o boneco e cal é a persoa, non? Claro. E sí que fixemos un grupo, toda esta xente de Entroidos da Raia, coa idea un pouco eso de partillar, de ver o que temos en común e facer máis forza xuntos, ao mellor pois de cara a candidatarse para ser recoñecido pois o noso patrimonio a nivel europeo incluso. E logo tamén, bueno, comentar se alguén quere facer algunha pregunta agora antes de rematar adiante, pero quen quixera documentarse un pouco máis sobre o vosso entroido, eso, pois que redes, tedes redes sociais, un pouquiño, pois Sí, eso, a ver, portais de información. actualmente temos activa a páxina de Facebook, Asociación Cultural Troteiros de Bande, que aí, bueno, é onde van poder ver un pouquiño fotografías, vídeos, o que imos facendo, pois programas de visitas que facemos, de xuntanzas e demais, pois é a nosa canle de difusión. Mira, déixame por aquí, pola xente que non ten o Twitch no Instagram, se podía repetir, se pode repetir o de Berea, si recuperaron ali un entroido, a que te referías? Pois bueno, mañá, por exemplo, no Instituto de Bande, a Cosquerquernis, que é un instituto que acolle alumnado de toda a comarca, alumnado de Lobios, de Entrimo, de Lobeira, de Berea e de Bande, e de Muiños, creo que non o dixera, acolle alumnado de todos eses concellos. Entón, bueno, un pouquiño para dar valor a todos os entroidos, mañá organízanse unhas xornadas pechadas para o alumnado na que participarán pois entroidos tanto de Bande como de Muiños, como de Lobios, Entrimo xa participou ao longo da semana e tamén o entroido de Berea. Por de agora non podo contar moito máis porque eu Ah, tampouco o sei, foi unha sorpresa tamén para min que aparecera esta figura e bueno, esperaremos a mañá para saber como é, que nos contan e bueno, acompañalos no proceso de recuperación como temos feito con outros entroidos que apareceron máis recentemente, pois como se ten axudado sempre. E na medida do que poidamos facer forza para que os entroidos da nosa comarca sexan coñecidos e postos en valor. e que ademais ao final, eso, o sea, agora aparece Berea, Bande, eso, como se chama? Cabreiros son, non? Ou Sí, non sei o Cabreiros de nome. Muiños, De Muiños, bueno, quero dicir, Follateiros, quero dicir, esa é unha zona que sí. xa ten moitísimos Tamén entroidos. participarán os do entroido de Río Caldo, que son os danzantes, fan unha danza trenzado Mm, con lazos e fitas. Tamén teñen ali unha personaxe moi característica que é o home do fol, que o home mm. do fol perseguía os rapaces que levaban un galo para intentar quitarlle. Bueno, tamén é un entroido que recuperaron ahora fai pouco que é moi interesante. Pertence tamén ao Concello de Lobios. Sí, Bueno, veré, aínda que non pertence a Baixa Limia, sí que é un concello que está pegadiño a Bande, e bueno, pois é benvida esta nova de que están a recuperar tamén algo. pois sí, a verdad que sí. Pois nada, pola miña parte, nada máis, fixémonos así, pois a idea era mostrar unha idea xeral do que é o Entroido de Bande, do que son os troteiros, e nada, animar pois, a xente que queira coñecelo máis tamén, que poida vivir en primeira persoa, máis que por aquí, que este é un complemento só, e nada, pola miña parte, pois, darche as grazas por participar desta xornada, xa tiña ganas de eso, xa quería metelo o ano pasado o entroido de Bande, pero bueno, quedou para este, porque ao final é imposible meter todos nun, entón vamos pouco a Bueno, pouco o bo metendo faise entroidos. esperar, din.
Claro, claro, pois sí, pois sí. Agora o seguinte, quédame ir aí en persoa tamén, e nada, eso, darche as grazas pois por poder participar nas jornadas. Nada, pois moitas grazas en nome de todo o grupo de xente que formamos parte do Entroido de Bande, bueno, encantados de formar parte destas xornadas e de dar a coñecer o noso Entroido. Pois nada, eu vou a despedir isto, deixoche xa marchar, eso, comentarlle a xente que mañá estará todo isto subido nas redes, e nada, graciñas. Chao, chao. Nada, bueno, espero que vos gustase, a verdade que o Entroido de Bande e os troteiros son unha figura espectacular, e están facendo aí un traballo enorme, eso, como vexo que tamén estades entrando xente, non, Inda, agora, mañá terédelo non sei en que momento, pero terédelo subido no YouTube, no Spotify e no iVoox. E nada máis, vamos a deixalo aquí, darvos as grazas a todas as dúcias de persoas que pasastes ao longo destas súas semanas por estas conversas, non? A verdade que foron unhas jornadas de Entroido espectaculares, que se veñen a sumar xa as anteriores, xa son, pois, creo que 20, 21 conversas nas 3 xornadas e que vades a ter e tedes a vosa disposición e nada. Desexarvos un moi bo Entroido, darvos as grazas por estar aquí e verémonos seguro nas próximas semanas nunhas novas conversas. Chao.